Medran as membranas interdigitais das miñas mans palmípedas. As pernas únense, seguindo o movimento que o corpo guardou en memoria do caos. No fondo da gorxa, o oxíxeno aboia, pequenas burbullas de oxíxeno que alimentan os cabelos de argazo, e mantalias finísimas como as serpes, beleza de medusa. O corpo desprázase horizontalmente, ondulación herdada na orixe do mar, e observa o regreso do caos, a verticalidade da auga sobre a noite para desfacer todo o que construímos. Destrúeme, destrúome, destrúote, alóiome, acuática alma. Corpo de río na procura do mar. Alma de chuvia que medra con forza, rabia ancestral e azul. Precipítome ao val. Lanzo este corpo de chuvia sobre el río furioso para negar muiños e pontes, recuperar a terra construída, desfacernos. Destrúeme, destrúome, destrúote, alóiome, acuática alma. Medran as membranas interdigitais. Desaparece a cadeira dorida. A columna alóngase e recupera o movimento orixinal do mundo. Cabelo imantalia elongata ou correa, chuvia ou río, mar, sal, vida. Vida que nos destrúe, vida que nos dá vida. Alma de mar e area, musgo e pedra, terra e fente, cágado e ova, lama e seixo, destrúeme, destrúome, destrúote, alóiome, acuática alma. No 2003, as amantes de Hamlet, ese de Acuática Alma é o seu sexto libro de poemas. Ela iniciouse como poeta cun libro que tivo xa de entrada un éxito moi especial, aquel de Crear o mar en Compostela, que tivo dúas edicións, 1994 a primeira, no 2004 unha segunda, para que un libro de poemas teña unha segunda publicación, edición, pois non é común. Un libro que aos lectores naquele momento nos descubriu, nos permitiu contemplar o nacemento dunha poeta, ler a Marta da Costa, a aparición, a irrupción da poeta na República das Letras Galegas, e a ese Crear o mar en Compostela seguironlle Pel de Ameixa no 96, Setembro no 98 e Matalaya Aberta no 2000. Marta da Costa está en posesión, entre outros, de premios moi importantes no panorama da poesía galega. E cito tres: o premio Rosalía de Castro, o premio Miguel González Garcés da Deputación da Coruña, ou o premio Martín Kodax, un premio moi interesante cando se convocou, que convocaba unha empresa de viño albariño, Martín Kodax, honrando o gran poeta medieval galego. Aquí se van en Kodax, quer decir, a nivel, completando o que dixo Fernando, a nivel universal, puesto que a súa obra está en parte traducida a varios idiomas, pero está en varios. Bueno, hoxe danos a conocer a súa nova criatura poética e presenta neste templo da cultura despois dunha xestación e un parto con dolor. Sexa benvida neste terradeiro mes do ano, aínda que o referido da poeta sexa setembro. Digo ben con dolor porque a materia prima que alimenta un poemario está composta de sensacións, de sentimentos, de sensibilidades que teñen moito que ver co sufrimento, en xeral o sufrimento, e, sobre todo, coa injustiza. Injustiza contra as mulleres, por maltratos ou invisibilidade, injustiza contra os povos, injustiza contra os vencidos, injustiza contra a lingua. Coa súa enorme forza expresiva baseada non só no dominio da palabra, senón tamén, e non con menos importancia, na súa autenticidade e implicación, observa
cunha pola de oliveira na man e na outra unha metralladora de versos, observa, digo, en atalaya alerta, a vida que pasa e como pasa. A ansia de calar esta voz que me nace, de domar o meu monstro, de negar a soidade, obrigándome ao mundo, tirándome da cova, desde a que asexo o día, porque xa vin a luz e o seu ocaso, e tal vez preferise o silencio da rocha. Por que nos contos que gardabas eu era devorada? Por que na imaxe do amor puro a moza estaba morta? Por que no mito que te fiches urdiches o abandono? Por que no afán de posuirme cegaches os meus ollos? Mírame agora que son silencio, eternidade. Mira o meu corpo branco, case azul na quietude. Son Ofelia, de novo aboiando nas augas, arrastrada na historia dun mundo a túa imaxe. Ofelia case azul, xa para sempre muda, inmóvil perfección do obxecto posuído. Ergue a man, Ofelia, esa man que aínda leva o sangue, a pel, a proba do delirio cobarde. Como se pode amar o camiño da morte? Como se pode amar o silencio do medo? Que non é amor ese velo de sombra. Non é amor a negación do soño. Non é amor o desprezo estridente. Non é amor a voz que todo cala. Non pode ser amor esa ventá escura, pois non é amor esa porta fechada. Non te quero máis branca, nin azul nin silencio. Non te quero boiando nese río de sombra. Érguete, Ofelia, esperta e renega do conto. Non cegues os teus ollos, que o corpo che pertence. Renega dese mito que mata as túas entrañas, renega do amor puro que te viste de morte. Falemos da intención, de como se construe unha imaxe deforme, de como se colocan sobre a boca fechada calumnias ignoradas, de como unha presenza é un parto de odio, de como un murmurio vai formando unha lousa e apaga toda a luz que mostre a realidade. Falemos da preguiza, de como non importa a limpidez do vidro, de como é máis doado repetir que buscar, de como prende o xoio e devora as tomadas mentras afoga o pan e a indolencia paira. Nada foi suficiente. Roubaches o que ninguén che deu, para logo matarme, e non foi suficiente. Usaches o meu corpo, e despois liberaches este río de sangue, para afogarme nel, para matarme, e non foi suficiente. Porque entón golpeaches con saña, reincidente, este rostro desfeito, para que ninguén vise o terror cristalizado nas pálpebras abertas. E non foi suficiente. Que a boca e os ollos xa non puideran dar noticia do meu nome, non era suficiente. E non foi suficiente borrar a vontade, a vida, borrar a identidade, que fora testemunha. Non era suficiente, e un a un, cortaches cada dedo, cada uña cortaches, as uñas que guardaban as probas do teu crime. E non foi suficiente. E non foi suficiente. E non foi suficiente porque prendiches lume o que de min quedaba.